protagonista desta novela é un bispo que procede dunha cidade de Galicia que ben pudiera ser perfectamente de Ourense. Bueno, pois o protagonista deste libro é un home bo e pacífico, que non quere facer mal ningún e non lle gusta as loitas. Personaxes peculiares da novela é o señor Barbagelata, que fala un castelán italiano macarrónico. O parlamento do señor Barbagelata foi acollido con asubíos e berros de aprobación, que el recibiu satisfeito para continuar. E agora, unha breve advertencia. El perículo que se corre al manipular la lámpara osiétrica que hace posible questa maraviglia obliga a questo operatore a una concentración que sería imposible en medio del ruido que reina en la sala. Por iso, para evitar un accidente mortale, prego un silencio absoluto, como si ustedes estuvieran en una iglesia. Ao chegar a Ponte do Crime Noxento, detívose o bispo a rezar un responso polas vítimas da última carlistada. 7 veciños da cidade, entre os que se contaban un abogado, 2 mulleres da vida, un carpinteiro, un zapateiro e 2 labregos. Foron ali barbaramente asesinados, sacados en segredo da noite das súas casas. Padeceran antes de morrer horribles tormentos. A 2 arrincáronlles os ollos en vivo, as mulleres cortáronlle os peitos, e a un dos labregos fundíronlle a frente a culatazos. Apareceron o día seguinte singados no arco maior da ponte. Desde aquela había homes que preferían atravesar o río máis abaixo, por riba dos pedrouchos en xoitas da presa. Pola carreira da dama camiño dos socalcos da Alameda, ía ilustrísima pensando en bellas lecturas. Non podía recordarse en un estrecemento interior o libro primeiro dos Macabeos. E non lle impresionaba tanto a interminable lista dos crimes ali relatados. Mulleres destripadas, nenos pendurados polo pescozo, homes degolados, como a numeración das ordes e prohibicións que motivaran tanto sangue. A supresión dos holocaustos, a profanación dos sábados, a contaminación dos santuarios e o sacrificio de porcos e animais impuros. Especialmente a lectura do versículo 52, lle producía malestar físico desde os seus días de estudante das escrituras. E que os que se negaran a obrar conforme a este decreto del rei foron condenados a morte. Prefería o zume exultante e pagán do cantar dos cantares, o seu sabor a viño de bo labio, o padal groso dos seus versos, a lembranza de don Epifanio Estévez, espello de confesores alá no seu seminario de Mondoñedo. Acudíalle sempre a cabeza en momentos como aquel. Subindo a costa, recordaba as súas máximas. Mellor un preguizoso que un fanático. A bondade sempre por riba da xustiza. Cristo na cruz antes que Cristo co látigo.